O meu traballo consiste, bueno, en vender o peixe que temos todos os días fresquiño. Son a propietaria dunha pescadería no mercado de Teis. La viña supone un esfuerzo máximo de exigencia de trabajo en el día a día. Este es un viveiro muy grande, somos sobre 90 personas trabajando aquí, a mayor parte mujeres. La profesión de percebeiros de toda vida parece que era una profesión de hombres. Facernos oco a las mujeres le ha costado mucho sudor y sangre. A granxa empezou pois fai uns 14 anos aproximadamente. Compramos primeiro dúas vacas asturianas. Facemos desde pan, empanadas, bizcoitos. Empezamos moi cedo, ás 12 de madrugada, temos uns horarios moi complexos. Son de lunes a lunes. O traballo que nos facemos aquí é armaje de redes e reparación tamén, pero sobre todo armaje. Eu teño a granxa e levo aquí desde os 9 anos, prácticamente. É moi suxeto e tens que estar, sí ou sí. Sufrimos pois enfermedades de tipo huesos, de reumas, de artrosis. É un traballo pois que non tes nin fines de semana, nin tú tens que pasar por onde os animales, mirar que teñan comida ou cambialos ou traerlles ao comedeiro. A día de hoxe sigue sendo mayoritariamente de mulleres porque sigue sendo un traballo mal pagado. As mulleres somos moi versátiles, é un valor engadido para o noso traballo, non? Somos moitas mulleres propietarias das granxas. O trato que a xente me encanta, o traballo ao peixe me encanta, sempre tes un día distinto. Vemos que a xente lle gusta, estamos exportando moito fora daqui e realmente compensa. Este traballo ten moitas cousas boas, moitas. Ten moitas satisfaccións porque tes un trato con xente e ao final os clientes de todos os días son clientes que ao final é unha familia. Esa liberdade que me dá ter un traballo propio e ser independente económicamente me fai dona da miña vida.